Atopámonos na cuadrícula en granito, na costa da Marosa, onde a xeoloxía, sen dúbida, esculpiu aquí unha forma sumamente curiosa. Os granitos son rochas orixinadas a partir do arrefriamento dun magma a moita profundidade, e o que acontece é que esas rochas, despois, progresivamente, van ir perdendo presión porque se van erosionando as rochas que os separan da superficie. A medida que esas rochas van perdendo presión, esa perda de tensión nas rochas xenera unha fracturación, e esa fracturación son os puntos de debilidade na rocha a posteriori. Pero tamén vai pasar outra cousa. Pasamos de ter un material que estaba en estado líquido, era magma, a un estado sólido. Entón se vai producir unha contracción. Por lo tanto, por descompresión e por un cambio no volume, os nosos granitos se van a fracturar. E ao final, como xa en outros moitos lugares podemos ver, as fracturas son elementos de debilidade nas rochas. E despois, lóxicamente, a erosión do mar vai progresivamente desgastando esas partes do granito e de aí que se forma esta cuadrícula. Unha cuadrícula que non se limita ao lugar no que me atopo, sino que aquí ao meu redor se poden ver moitísimos elementos que forman parte desa cuadrícula que en este lugar é a pequena escala, pero que sen dúbida está presente en todo o litoral da Marosa. A singularidade deste lugar reside niso, en atoparnos con un lugar onde, lóxicamente, a erosión deu lugar a unha cuadrícula perfecta. Sí que é certo que aquí non hai unha explicación xeolóxica diferente a outros lugares, senón que a estadística fixo que esas fracturas aquí se ordearan de unha forma máis perfecta e ao final, o paso do tempo, fixo o resto. Cal é a mellor época para ver isto? Bueno, o mellor momento, sen dúbida, é tamén en baixamar, igual que outros elementos xeolóxicos que temos aquí na costa de Burela, porque o mar sí que é verdad que as ondas non chegan aquí, pero sí que cando temos un día un pouco de temporal, debemos ter moita conta do estado no mar, entón o aconsellable para visitar este lugar é nunha marea bastante baixa para que con elo podamos contemplalo en todo o seu esplendor.